En Paradela celebran unha das festas de San Cidre máis importantes da provincia. Cada edición, e xa van 25, danse cita a centos de persoas dispostas a ver os mellores exemplares da raza rubia galega e co último en maquinaria agrícola. Bueno, está claro que as feiras en concellos rurales como é Paradela, eminentemente, sobre todo gandeiro, é unha cita de dinamización socioeconómica. Neste momento, pois, xúntase aquí xente de Paradela e xente de todos os redores da comarca, pois que veñen a facer os seus intercambios económicos, ao mesmo tempo pois que facer un intercambio social. Paradela é un dos concellos lugueses co maior número de explotacións de vacún de carne. 80 forman parte da Acruga, nas que se contabilizan máis de 3.000 exemplares. Feiras como esta teñen como obxectivo potenciar os encontros gandeiros, que na maioría dos casos serven para fixar os prezos das reses da nosa comunidade. É unha pena que non se promocione máis as feiras e o ganado rubio do país, porque aquí damos importancia á vaca que máis de fora cada aquí, cando aquí temos a mellor carne e a mellor vaca do mundo, en carne, a rubia gallega. Para o agricultor gallego isto non se debía acabar porque é a única referencia que teñen de precios. Entonces sería fundamental que isto seguira. A mí gustoume a facenda, as bestas, os toros, cantas tiños, pero agora jubilámonos e deixamos de ter facenda. Agora xa hai poucas, xa quedan case ningunas. Donde nos vamos divertir os maiores, que a outro lado xa non imos. Ademais do gando, os visitantes tiveron a oportunidade de comprar produtos de alimentación e artigos de equitación ou artesanía, unha novidade deste ano. Es la primera vez que vengo, pienso que en artesanía debe ser la primera vez también que se organiza y traigo costura creativa y pintura en tela. A feira de Paradela tamén tivo o seu espazo dedicado ao traballo das mulleres. No Centro Social Manuel Oreste Rodríguez mostrouse un exemplo de todas as manualidades e pinturas que fan as donas durante todo o ano. Somos un grupo de compañeiras que xa vedes o que traballamos todo o inverno para que a xente poda disfrutar das nosas manualidades e pintura. Isto é para uso personal. Simplemente gústanos, traballamos nesto e gústanos que a xente nos veña ver o noso traballo e despois cada un adorna a súa casa con eles. Cando me jubilei ou me prejubilei, vendín as vacas e víame aburrida na casa sin ter que facer. Entonces empecé a pintar cacharros e dos cacharros pasei isto. Non son pintora, pero son aficionada e paso tempo. E como boa feira que é, a música e as viandas non podían faltar. Neste caso, 600 racións de churrasco de tenreira, acompañado por pan de Paradela e viño da Ribeira Sacra, e verbena xa na noite como remate da festa.